O pintor e poeta Xuxo Alonso expón en Cambados a súa última obra titulada En luz escrita. O artista nado en Bos Aires, pero con residencia en Vilagarcía dende moi novo, conta xa con máis de 40 exposicións. Esta última mostra consta de 55 cadros divididos en 3 partes. Unha parte moi abstracta, con pezas de moita cor, con fondos moi traballados, en distintas, como moi laminados, non? Por outro lado, hai unha serie de mulleres basadas, de retratos de mulleres, un tema recurrente na miña obra, e a última parte é esta na que estamos, que é unhas vistas do Porto de Vilagarcía, dos peiraos, cas grúas e iso. Un dos temas máis recorrentes do artista son os cadros con protagonismo de mulleres. Nesta parte, inspirouse nunha reinterpretación que Cunqueiro fixo do poema Balada de las damas de antaño. Donde me inspiro, digamos, en un poema de François Villon, un poeta francés, e ten un poema que se chama Balada de las damas de antaño, onde retrata mulleres da historia. Eu fago uns retratos imaginarios basados sobre unha reconsideración reinterpretación que fixo Cunqueiro sobre ese poema, non? A intención do autor é que os cadros teñan luz propia. A idea era que nacera luz dos propios cadros, non? Como que os cadros estiveran nunha parte oscura onde o propio cadro se ilumina só. Ten moita relación coa poesía que fago, penso, polo menos a parte abstracta, onde nunca se sabe o que vai a suceder, non? Un empeza a pintar, excepto nesta parte figurativa, non, pero na parte abstracta un nunca sabe o que vai acabar saindo no cadro, non? A mostra poderá visitarse no Salón de Exposicións Torrado de martes a venres en horario de mañá e tarde e sábados e domingos só pola tarde. A entrada é gratuita.